O último parte remitido por Sanidade cifra en 113 os casos activos na área sanitaria Santiago Barbanza, 22 máis que onte. Segue o incremento paulatino no número de positivos, que nos leva a datos rexistrados ao inicio da pandemia. Dese total, tan só 3 pacientes están hospitalizados, 2 no Clínico de Santiago e 1 na Rosaleda. O número de pacientes curados ascende xa a 1853, 7 máis que onte. E o número de PCRs realizadas ata de agora supera xa as 43.000. Respecto ao abrocho detectado esta pasada fin de semana no camping de San Francisco en Louro, cabe sinalar que se mantén estable, con 10 casos activos, todos eles con síntomas leves e en situación de illamento domiciliario e baixo seguimento dos equipos sanitarios. A consecuencia desta situación, o Executivo muradán decidiu ademais hoxe suspender todas as actividades deportivas, educativas, culturais e sociais, organizadas ou autorizadas polo Concello. A medida, tomada de xeito extraordinario, será efectiva ata finais deste mes de agosto.